medidas, digamos, excepcionales en este marco de crisis económica que proponían los trabajadores a la empresa estaban encaminadas un poquito a lo que la empresa reivindicaba, pues de flexibilidad horaria, flexibilidad vacacional, aunque realmente, como tú decías, en el convenio colectivo ya es bastante flexible, ya parece que se exponen todas estas medidas y que, bueno, que realmente la empresa no debería de recurrir a más flexibilidad aún horaria, con 7 horarios diferentes. Claro, é dicir, nosotros é o plantexamento que estamos a facer, é dicir, a empresa por un lado ten, é dicir, un montón xa de posibilidades dentro do propio convenio de facer alteracións na produción, de adaptarse un pouco a esta situación. E máis, nós, a todas estas propostas da empresa, é dicir, ainda que son duras, difíciles, lle estamos plantexando, é dicir, incluílas todas elas, é dicir, en maior ou menor medidas, eso sí que está claro, de poder ver hasta onde se pode chegar aos traballadores, é dicir, súa representación a suscribir algo, pero tanto a flexibilidade individual como a flexibilidade colectiva, como si habría que ver o problema das vacacións, de afrontar todos esos apartados, pero fora do contexto do convenio. Nosotros non estamos dispostos a afrontalos no convenio. É dicir, Megasa temos experiencia en outras ocasións, é dicir, hai uns anos tuvemos a folga do transporte, tuvemos outras crisis no sector, e en todos esos momentos, pois, era outra dirección de empresa, había outro diálogo e sempre se chegou a acordos cos traballadores. Houbo modificacións de horarios, houbo adiantamento de días de vacacións, houbo adaptacións dos calendarios de traballo para poder descansar en momentos en que non se podía traballar, pero todo eso dentro dun clima máis ou menos de diálogo coa parte social, coa parte económica. E agora non entendemos por que a empresa non quere recoller esos aspectos en contextos ajenos ao convenio. É dicir, nos extraña e pensamos que é un aproveitamento moi claro, é dicir, que non todo ante unha situación de crisis vale, que é dicir, que a empresa que ten que apostar por un pouco por afrontar toda esta situación máis ao lado dos traballadores, e máis todos empuxando nunha mesma dirección, que querer, facer unha guerra por o seu lado e prescindir da representación dos traballadores e dos traballadores en sí, cousa que, por outro lado, lle estamos comentando sempre, é dicir, que non vamos a entrar en esa situación. É dicir, a empresa cando quere algo ten que falar coa representación dos traballadores, ten que contar cos seus traballadores, porque o valor humano na empresa é un valor tremendamente importante. Después de esas jornadas de huelga que se llevaron a cabo, creo que en el mes de febrero, tuvisteis las reuniones tres reuniones con la dirección de la empresa, más dialogante, menos dialogante que antes. ¿Cómo os encontrasteis a la dirección de la empresa? A dirección de empresa, como xa se decía, pois en estas últimas xuntanzas o que vemos é que moito menos dialogante, é dicir, hai que ser reales, é dicir, non por engañarnos vamos a empresa dice o Estatuto dos Traballadores que debe negociar de boa fe, é dicir, é un argumento básico para negociar e para toda a negociación colectiva, porque se estima que as dúas partes negocian de boa fe. Desde que comenzou a negociación colectiva, Megasa negociou de moi mala fe, é dicir, de moi mala fe, porque en un principio, cando nos lle plantexamos o anteproxecto de convenio á empresa non tiña ningunha necesidade, é dicir, por lo menos non nos expuxo á parte social ningunha pretensión que tuvera necesidade para abarcar dentro da negociación do convenio. E nos encontramos que paso a paso, durante da negociación colectiva, pois foi saltando, é dicir, como unha proba de equilibrio, pois foi saltando desde o tóxico a despidos, ahora mismo a flexibilidade, o tema energético, en cada momento a arma que máis propicio lle viña en conta para non firmar o convenio, para non chegar a acordos cos traballadores. En estas últimas tres xuntanzas, pois o que fixo foi reafirmarse moito, pero nunha sola línea, o da flexibilidade, é dicir, se consolidou a súa postura cada vez máis intransigente en ese punto, en estas últimas xuntanzas.
Y ante esta situación, los trabajadores deciden que, bueno, hasta aquí hemos llegado y volveremos a reivindicar pues toda esta negociación, todos estos avances que pretenden reales del convenio colectivo. De momento no tendremos fechas para esos paros, para esas huelgas, pero bueno, me imagino que ya en la cabeza un poquito qué es lo que podéis hacer, porque incluso ya decís que vais a hacer acciones sorpresas. Sí, todo, é dicir, cando luchas e cando te peleas por unha situación tan crítica como é que os traballadores de Megasa levamos 3 anos percibindo, cobrando da mesma maneira, é dicir, o 2007, o 2008, o 2009, pois temos que buscarnos algunhas fórmulas, é dicir, bueno, é dicir, para facerlle ver, como ben che decía antes, a opinión pública que estamos aí, que o noso problema non o solucionamos. En canto vamos, é dicir, así como de outras veces, habíamos feito uns calendarios de folga mensuales, quincenales, e íbamos facendo público os días de folga, consideramos que hoxe en día non podemos facer ese plantexamento, porque Megasa ahora mismo suprimeu xa no mes de decembro un turno de traballo nunha sección, próximamente en abril vai suprimir outro turno de produción na sección de acería, co cual prácticamente ningún día da semana vai a traballar 24 horas do día, ou moi poucos, co cual nos leva a que a clásica folga das 24 horas que viñamos facendo de días puntuales nos é moito máis difícil plantexalo. Iso por un lado, e por outro lado, bueno, aínda que non é de agrado de ningún comité de empresa, nin de ningún traballador, facer folga, nin facer daño á empresa, porque a empresa somoslo todos, pero está claro que facer folga de acordo co empresario non nos leva a ningún lado, co cual vamos ir vendo paso a paso e co período legalmente establecido do preaviso correspondente dos 5 días, ir fijando, temos na cabeza, claro que temos na cabeza, posiblemente nos iremos a folgas de 8 horas, de xornadas de 8 horas, de 16 horas, e outra serie de accións, pero, bueno, é dicir, eso témolo vendo, iremoslo vendo semana a semana, porque si o que foi claro é que, tras a exposición que fixemos aos traballadores na Asamblea, estos dixeron que, bueno, que o camiño é o marco da negociación que temos, os puntos da negociación que temos. Non podemos perder nada do moi pouquiño que temos conseguido hasta ahora, porque, é dicir, moi pouco, porque estamos carentes de moitísimas cousas, e entonces, para non perder eso, e para poder avanzar, porque foron os obxectivos desde que empezamos as negociacións, avanzar, porque estábamos moi por debaixo de todo eso, que o único camiño que había era darlle o visto bon ao comité de empresa para que dentro do seno do comité de empresa se puidera elaborar os calendarios de movilizacións, os días de folga, as accións que sea, e dentro dese tempo, o mínimo imprescindible, que son 5 días, comunicar á empresa, comunicar á autoridade laboral e levar as xornadas de protesta que considerara o comité oportuno. Entonces, agradecerlle aos traballadores porque o entenderon perfectamente, que non se pode seguir perdendo o pouco consolidado xa que teñen o mundo laboral hoxe en día, e que ante esta situación de crisis non poden ser os traballadores quen a sufran totalmente. La semana que viene podremos a lo mejor ver ya la primera acción reivindicativa.